Iba ben, iba ben. Este pasado sábado, Abel Caballero inauguraba de forma bastante accidental, tamén hai que dicilo, as luces de Vigo que, según o alcalde, dan inicio ao Nadal en todo o planeta. Alguén estuvo? Houve xente que estuvo en Vigo? Sí, fostes a Vigo? Sodes de Vigo? Pero vistes as luces xa? Sí? Home, son 12 millóns de LEDs, como para velas. Vale, que pasou? A ver, dices, ostras, ainda falta moito. Non, pero é que as luces xa empezaron a colocalas, ahora encendéronas, este sábado encendéronas, pero xa empezaron a colocalas no mes de xullo. Con 30 graus xa estaban colocando as luces. Aí está. Xa dixo Abel aí, arrancamos con Nadal. Venga, vale. Vale, case 12 millóns, dixo exactamente. Esas foron as palabras de Abel Caballero. Aí ustedes. O Nadal de Vigo terá case 12 millóns de luces. Que se Abel Caballero dixo case 12 millóns, é que son 9 millóns. Porque se foran 12, diría 12. No, digo eu. Se foran 12 millóns, dirías 12 millóns. Nadie as vai ir contar, non? Por unhas poucas. É como cando ves en avión desde México e te deixa no medio da pista de Santiago. Home, trouxécheme de México, acércame aí á porta. Home, por favor. Bueno, pois xa estamos en Música e Luz, non? Música e Luz. Coincideu tamén ca saída do disco de Rosalía. Tampouco sei se isto é casualidade ou non, porque sabedes que o disco de Rosalía chámase Lux. Ao mellor foi un encargo de Abel Caballero, quería que se chamara Luz. Mira. Bueno, ahora empezan uns meses moi complicados para a xente maior en Vigo. Sabedes que a xente maior non lle gusta ver luces encendidas se non hai xente dentro da habitación. Non hai cousa que máis lle joda a unha persona maior que ver unha luz encendida nunha habitación que non haxa xente dentro da habitación. Pero bueno, xa se irán acostumbrando. Dicía eu que foi accidentado, perdón, porque si que houve algún problema técnico. Cando foron encender na árbore, vámoslo ver un momento, que parece como que saltou un pouco de lume. Viste? Isto na árbore. Saltou un pouco de lume, que xa non sabe se é ou non é. Xa hai dous fora do concello, dous que traballaban, xa hai dous fora.